Boa tarde. Vou dar lectura a este pequeno texto no que se dice que en representación do Ateneo de Santiago diríxome a todas aquelas persoas membros das institucións implicadas neste proxecto ateneísta e ao público xeral aquí presente coa satisfacción relevante de irmos proceder esta tarde ao acto de entrega dos coñecidos premios da crítica creados e outorgados dende o ano 56 en lingua castelán e que xa dende 1975 pola Asociación Española de Críticos Literarios se veñen convocando en euskera, catalán ou galego. Neste último caso, deronse dous galardóns máis recentes que neste noso idioma foron concedidos en 15 e no 16 pola Asociación Galega da Crítica. Nesta atraente convocatoria literaria que promoveron ambas as dúas institucións culturais xa citadas, merecen unha honorífica e moi especial mención a personalidade intelectual e creadora, conforme a seguido se nos explicará, por respecto a quen obtiveron os máximos premios. Eva Veiga, poeta, xornalista e melómana galega na modalidade de poesía con soño e vértice, e Isaac Xubín, poeta, relator e traductor, en narrativa con Non hai outro camiño. No ámbito das loanzas referidas aos premiados e as súas obras, seleccionáronse as intervencións de Ana Luna, profesora da Facultade de Filoloxía e Traducción da Universidade de Vigo, de María do Cebreiro Rábade, profesora da Facultade de Filosofía da Universidade de Santiago de Compostela, xunto con Chus Nogueira, presidenta da Asociación Galega de Crítica, que aquí nos acompañan. Non quero esquecer aquí de referirme ao significativo fragmento textual da profesora Pilar San Pedro que alude a como, por segundo ano, o Ateneo de Santiago quixo hoxe colaborar doutra volta coa Asociación Galega da Crítica na organización de este encontro con respecto a quen acadaron estes premios e tamén alrededor dos seus libros. Para nós é unha honra participar, pois, tal como recollen os nosos estatutos, unha das finalidades da asociación é a promoción e difusión cultural, científica e educativa no seu máis amplo sentido. Considerando o seu fondo carácter liberador e entre as accións para conquerir estes fins está a colaboración e cooperación con todas aquelas entidades públicas ou privadas que poidan desenvolver actividades nestes ámbitos. Estamos, pois, cumplindo coa normativa que nos damos e facémolo con moito gusto, por se tratar dun acto que recoñece o valor da nosa literatura en persoas tan excepcionalmente estimadas como Eva Veiga e máis Isaac Xubín. Rematarei esta grata intervención agradecendo a vosa presenza e pasándolle a palabra a María Xesús Nogueira. Moitas gracias.
Moitas grazas, moi boa tarde. Eu teño que comezar agradecendo en nome da Asociación Galega da Crítica ao Ateneo de Santiago a súa acollida, o Ateneo representado nesta mesa polo seu presidente Salvador García Modaña, a súa acollida por segundo ano no que é o seu espazo Perezalbo, o lugar onde con tanto entusiasmo, con tanta constancia e con tanto éxito realizan as súas actividades cotidianas. Agradezolles tamén a ustedes a súa presencia, a súa compañía nesta tardiña extraña, climatolóxicamente, medio festiva, na cidade, e moi alegre para nós, para a asociación, porque esta é unha xornada concebida como celebración, como recoñecemento dos premios da crítica, tamén comunmente coñecidos como Premios da Crítica Española 2016. Nese sentido, é un acto que nos organizamos xunto co Ateneo con moita ilusión, pero tamén con moito orgullo, porque é un acto de homenaxe aos gañadores dun premio de prestixio e de longa tradición, como acaba de explicar Salvador, que se remonta a finais dos anos 50 e os inicios para o caso galego do período democrático, un premio, como digo, consolidado, de prestixio, e, ademais, organizámoslo con orgullo de visibilizar non só os gañadores, que moitas veces quedan ocultos no valor informativo dos medios, senón tamén o papel da crítica. O papel da crítica no tecido cultural galego e tamén, en particular, neste premio, xa que foi a Asociación Galega da Crítica quen, na integración, fixo a proposta que logo refrendou a Asociación Española de Críticos Literarios. Benvidas, benvidos, e grazas por asistirles a este acto, como digo, de celebración e de recoñecemento que ten como protagonistas a Isaac Xubín, gañador da modalidade de narrativa, e a Eva Veiga, gañadora da modalidade de poesía. A continuación, ten a palabra Ana Luna, como se mencionou, que fará unha presentación e un achegamento á figura de Isaac Xubín. Pois, moi boa tarde a todas e a todos. Gustaríame agradecerle á directiva da Asociación Galega da Crítica e a Xus Nogueira no seu nome que pensasen en min para acompañar, neste caso, a Isaac Xubín, pero tamén a Eva Veiga, aos premiados, que pensasen en min, dicía, para acompañarlos neste acto de entrega de premios da crítica. Estou especialmente contenta de estar aquí con vos, Xose, con María tamén e con todas e todos vos, e xa aproveito para felicitaros públicamente. Encargáronme que falase da figura e da trayectoria de Isaac Xubín, gañador do premio na modalidade narrativa pola novela Non hai outro camiño. E teño que dicir na miña defensa que formo parte desta asociación porque, bueno, creo que reivindiquei que a traducción tiña que ter tamén un espazo dentro deste colectivo, que na Asociación Galega da Crítica, pues, bueno, ustedes utilizais, non? Pues valoraron que podía estar hoxe aquí para acompañar a Isaac, como dicía, porque el é tamén coñecido, ben coñecido, por o seu traballo como traductor. Ademais, evidentemente, de ser un referente na mediación lingüística e cultural, ¿no? Entre o éuscaro e entre o País Vasco e Galicia, pero tamén entre outras culturas e linguas con Galicia. Onde pola mañán asistín ao acto de entrega dos premios de poesía, relato curto, de traducción literaria que conoce a Universidade de Vigo en todos os anos, de case xa 20 anos. É dos poucos premios, ¿no?, que se conceden na traducción neste país, e como non podía ser de outro xeito, lembrei-me dos que recibiu Isaac no seu momento. Cando era estudante de filosofía,
fai, por un lado, sentir especialmente orgullosa de pertenecer a esa institución, pero sobre todo por conseguir que persoas como él, como Isaac, formasen parte da nosa facultade, que sigan mantendo ese vínculo, ainda que agora está en outro espazo cultural. Ben sabedes que todas e todos sabedes que Isaac ten unha longa trayectoria como escritor e como traductor, con moitos xa, con numerosos recoñecementos. Pero eu creo que procede lembrar pois a Isaac, primeiro como creador, que publicou poemas, eses primeiros poemas que levaban eses títulos como Elementos de Matemática en Lisboa, repetidos no libro dos premios de poesía, relato e traducción da Universidade de Vigo, que se publican finalmente eses premios, felizmente. E despois seguiu esa trayectoria coa súa obra poética e publicou con Cume de Folla Húmida, que foi premio Lorenzo Valirón, está publicado por Sotelo Blanco, ou un recente poemario que seguramente coñecedes tamén, que é A Cadencia da Factura, que é o premio Lueiro Rei de Poesía, publicado por Xerais recentemente. Isaac non é só poeta, conta con narrativa curta, tamén premiada noutros certames, como o dos Dialectos de Redondela, e de aí, como salientar dos relatos como Chateau Boca e Le Pied de Julien Dupuy. Isaac é creador, como dicía, é mestre, é investigador, creo que na actualidade anda aí redactando unha tese sobre as relacións entre literatura e gastronomía, que seguramente dará bastante que falar, e espero que chegue a ramos. E, sobre todo, eu vou salientar un pouco o seu papel e a súa faceta de traductor. Nesta última faceta, ele iníciase cando se estaba a piques de rematar a carreira, como dicía no principio da minha intervención, cando traduce o navarro Pedro de Azular, e acada ese premio, tamén un premio de traducción da Universidade de Vigo no ano 2009. Ademais de elaborar un diccionario bilingüe galego-éuskaro, ten editadas varias obras en formato libro que el traduciu. Imagino que terá mellor na gaveta algún prospecto máis, pero polo de agora si temos constancia de que xa ten un volume importante de traduccións traídas dende o éuskaro, e cito Bilbao, New York, Bilbao, de Carmen Uribe, publicado por Xerais, Pasaya Blues, ou a Orquesta Terrestre de Arcai Cano. Isaac participou na segunda edición do Obradoiro Internacional de Traducción Poética con Barquera de Amador, un proxecto que coordina Yolanda Castaño, cuxo resultado está recollido no volume titulado En o mar cabe cual di que caber, publicado pola Deputación de Pontevedra no ano 2014. Nesa faceta de asente mediador e interesado por Joseba Sarre María, traduce primeiro Alén da Fronteira, Sete poetas vascos, para a Factoría K, e máis tarde a antoloxía titulada Tempo de exilio, tamén para esta mesma editora. Dous traballos polos que gañou os prestixiosos premios de traducción, un deles coñecido dentro do país, o Luis Torrío, que concede a Asociación Galega de Editores, pero tamén o Echepare, que é un premio que concede o Instituto Vasco Echepare, que é importante indicar que é unha institución que ten como objetivo difundir a lingua e a cultura vascas por todo o mundo, promovendo a difusión internacional do éuskaro e dos creadores vascos en todas as disciplinas, desde a literatura ás artes escénicas, pasando polo cinema, a escultura, a pintura ou a música. Isaac ten tamén obra publicada, traducida dende o gaélico. Traduciu unhas poesías gaélicas para Adorna hai un tempo, pero retomou ese camiño hai pouco, coa traducción dunha novela emblemática para a literatura en irlandés que é A boca pobre, de Flann O'Brien, publicada por Rinoceronte no ano 2016. Entendo que estas relacións que Isaac establece en moitas ocasións, no caso do éuskaro foi por vontade, por as entrevistas que lle din e un pouco por o que me comentaba, pero neste caso o gaélico tamén é un pouco froito, entendo, da súa estadía como lector de lingua e culturas galegas na Universidade
mantivemos, o que mantivemos estes días, quizás que os traballos de poesía, prosa e traducción son partes diferentes dunha mesma cousa que é a relación que mantén coas linguas. Para Isaac, escribir é parte dunha relación consciente coa linguaxe. Dicíame que dende ben pequeno fixose cambiar con frecuencia de domicilio esa actitude que eu chamaría unha actitude case vital agora, non? Forma parte da súa moda, do seu modo de vida, non? Dende mozo, cando marcha a París ou vai ao País Vasco para estudar euskera. Paréceme moi atractiva unha existencia na que vilas como Espinosa de los Monteros, Astorga, Xixón, A Coruña, Vigo, Almocelles, Pontevedra, Bilbao, Gasteiz, Santiago, Londres, Cork ou Sheffield formen parte da súa xeografía persoal. E, sobre todo, coido que para Isaac tira moi bo proveito desa sensación de ser de fora, esa sensación que denomina que se ten cando non se controla completamente o espazo físico, como el di, pero que lle serve para conformar a súa identidade resultado da tensión de non ser ben. Isaac mantén un compromiso dende fora, que para min é, se cadra, un duplo compromiso ou un compromiso que existe a dificultade na vida de non estar constantemente en contacto co país. Dende fora, el toma conciencia de que a identidade non é algo inmanente e que está na nosa man decidir quen somos como persoas e como povo. E cito, quizás escribo para manterme en contacto de alguma maneira coa xente que me quere e que teño lonxe, os pais, os amigos, os compañeiros, e tamén co pasado e co futuro que descoñezo. Pero sobre todo escribo para molar, gústame este verbo, porque a polisemia me axuda para molestar e para fiar. Como sabedes, Isaac acaba de recibir o premio de crítica de narrativa pola súa primeira novela Non hai outro camiño. Os premios da crítica española en galego, que se votan dentro da Asociación Galega da Crítica, aquí en Galicia, son un premio moi importante, se achou polo feito de ser un premio, de ser un premio aquí, pero ademais, na miña opinión, e creo que iso coincidirán comigo, teñen un valor engadido de que poden valer de chanzo para situar a literatura galega fora do país. Sobre a súa primeira novela, xa apuntaron varios expertos en literatura e en crítica, como Ana Cuña, que esa novela, Non hai outro camiño, vai imprimir unha forte pegada na historia da literatura galega. Que Ramón Nicolás coincidía con Anxo Miguel dicindo que era un libro extraordinario, unha novela poderosa, inserida nunha tradición histórica de vanguarda, unha novela que, como aquelas obras da nova narrativa galega, establece un diálogo da literatura galega con literatura universal. O propio Isaac fala de que na súa novela hai homenaxes evidentes a Blanco Amor, a Ansel Foley e a literatura oral. Eu, como lectora, iniciei a lectura desta historia, que non vos quero desvelar, dende un evidente extrañamento, creo que buscado por parte do autor. Pero un extrañamento no que non me sentí incómoda, quizás porque os que lemos moita traducción estamos acudidos a recorrer os textos con esas claves de lectura. Premio de Crítica Española en galego, na modalidade narrativa, por Non hai outro camiño, na Cidade Bella, ou en Estarelo Selo, como lle apuntaba o noso traductor, antigo estudante tamén da Universidade de Jairo Corrado, sitúase aí nesa Cidade Bella, en Estarelo Selo, sitúase unha historia que engancha e que, se aínda non a coñecedes, animo a que a leades. E, por suposto, animo a Isaac a que siga, a que busque máis camiños que nos permitan sair desa especie de labirinto que a mí me pareceu tan intuitivo interpretar a partir da cuberta da súa novela. Moitas grazas pola vosa atención e, de novo, parabéns aos premiados. Moitas grazas. Moitas grazas, Ana. A seguir, ten unha palabra por alusión. Ben, como comentou Ana, unha das características da miña vida onde o denominador común é o escribir de fora. Caracterizou moito a miña
superarte contra algo. Entón, quero dedicarle os premios aos meus pais de forma, querendo ou non, moitas cousas sempre me animaron a sentirme incómodo e non ter medo desas situacións. Dende o rugby, a gaita, as ligas e as peisaxes. É a primeira semana de calor dunha primavera que co seu alento presaxe a chegada segura dun verán que será bafante, pero chove. Nevenka asubíase moita énfase unha canción sobre unha rapaza problemática. A humidade do ambiente prodúcelle mal humor e unha angustia que lle penetra no peito e que a obriga a tomar aire con toda a forza dos pulmóns. Semella que todo está así, sumido na humedén. As rúas, os coches, os vidros dos escaparates, os zapatos dos nenos, as carpetas con foros a medio saír dos estudantes sempre sen parábolas, e incluso as veas, os músculos e os pulmóns semellan estar tamén mollados, enchoupados como as poucas follas caídas das árboles á beira do mar en estado servo. Despois de 10 minutos de espera baleira, chega o incomodísimo bus vermello, o número 8, Universidade Esprida. Nevenka está cansa e escolle lugar na parte dianteira do autobús. Senta e a punta do seu paraguas acabado de fechar axiña deixa un regueiro de auga que desemboca en lagoa artificial no último asento do autobús. Ainda quedan 25 minutos eternos antes de chegar á tranquilidade do seu apartamento no barrio de Camilla. O autobús non vai directo, dá un pequeno rodeo. Agora comeza a internarse no centro da cidade e cada vez hai máis luces de neón e de focos reflectidas nas pozas de auga que semellan que iluminar todo por segunda vez, dende os espellos de auga do chão. Nevenka empeza a sentirse dormida na gran vía e soña que Goran agarda por ela na cociña da casa, preparando un caldo, un prato de pasta ou un simple café quente entre as mans. Nevenka soña que a cociña ten unha renovada luz nesta noite de primavera unida. Porque a noite caeu definitivamente cando o autobús deixa a cuadrícula perfecta en que se inician os ilustrados quinteiros do centro de Estado Servo e retoma o camiño directo ao barrio de Nevenka, que é a derradeira pasaxeira, cando o vehículo se detén na parada do seu quinteiro. Dende ali mesmo, ao pasar o bus diante dela e deixarle a vista libre, a muller pode ver a súa casa e que a luz da cociña está apagada. Só hai un farógrafo na rúa. A muller abre o paraguas e comeza a baixar paseniño pola costa que baixa cara ao seu portal. As pigras de chuvia petan lixeiramente na erva, nas pedras, no asfalto e nos tellados das casas pequeniñas. Pode mesmo escoitalas caer con ruido, golpear as superficies envolvida no silencio e na escuridade permitados en que se arropan os veciños. Nun artigo que foi publicado o 12 de xaneiro de 2007, Manuel Rivas escribiu Ferrín ten seguidores que son auténticos partisanos. E viñame daquelas mentes, sumidas na confusión, a lembranza de algo que ocorrera moi longe dali, quizás de Bretaña, e que tiña como suxeito a un menino pálido, o cargo seu protector, certamente algo elegante. Conducía polo brazo ao longo de escuros pasadizos ante o cuarto das vasoiras, onde a pequena víctima debería de sofrer un castigo na compañía de ratos, de sueños terroríficos e de amargos lamentos. Así de todo non pensei que fose a correr o que ocorreu en aquella Sangratina, aquel día de chuva feroz e fría en que me fecharon na prisión da Rúa de Príncipe. Aqueles matalotes da garda republicana, grosos como asabarinos e trompóns nos seus movimentos, a repulsarme contra o interior dun rocho iluminado por unha única luz vermelliza. En col dunha mesiña baixa de Bimbio, fun convidado a ir depositando os teus retratos, Esmeraldina. Un cinto, o pouco dinheiro portugués que me restaba, chaves de automóveis, portas e librandas, unha cariño de cartas de teu que sempre fora comigo nos curtos e intensos días nos que participara en Resistencia. E agora te contaros unha historia. E aconteceu a un guión de adulto,
Este migrante galego foi a casa pensando que elemento podría levar a él para participar naquela exposición. Cando chegou a casa, mirou para os libros que tiña, atopou un que pensou que sería perfecto. Unha traducción ao galego da Ilíada, moi bello, usadísimo, abrida moitísimas veces, con marcas, anotacións, sucio. Levou unha exposición, o libro A Ilíada de Homero foi exposto durante varias semanas nesta biblioteca de Londres. No día acordado, este migrante galego foi buscar o seu libro a biblioteca, para o volta a casa. O funcionario que estaba atendendo a biblioteca dixo que ele non sabía onde estaban os proxectos e tiña que contactar en persoa con aquela muller que se encargaba de organizar a exposición. A muller era completamente ilocalizable. Despois de 2 semanas, este migrante galego volveu á biblioteca na busca do seu libro. O mesmo funcionario deu un correo, un enderezo electrónico desta muller. Despois de 2 mensaxes e 3 semanas máis, o noso migrante, o noso protagonista, seguía sen o seu exemplar de Ilíada. Temos que dicir neste punto que o noso protagonista só hai unha cousa que lle molesta máis que perder un libro, que perda un libro. Chegou co límite da súa paciencia por enésima vez á biblioteca a reclamar o seu libro. E aquel funcionario dixolle: "Oh, it's gone." Marchou. Non está. A decepción, a ira, apoderaronse do noso herói. Non sabía que facer. Estaba moi enfadado. It's gone. Yeah, it's gone, sorry, mate. Deu a volta, abriu a porta da biblioteca que daba ao hall e cuspiu no recibidor. A ira embargaba o cariño que lle tiña, o cariño que lle tiña aquele libro, tanto que o quería, e estaba con... E cando estaba saindo fora, dixo: "Isto non pode quedar así." Deu a volta, oiouse no postador e dixolle: "Estades me dicindo que nunha biblioteca, cando non sabedes que facer cun libro, pois desfacedes dele." Nese momento entrou o membro das formas e corpos de seguridade da biblioteca, puxose ao lado do noso protagonista e dixo: "Que aí fora." Lógicamente, o migrante estaba ahora mesmo noutras situacións. "No, que dices, que dices? Temos cámaras. Ensino un vídeo. Fui a ver que me pode mostrar." Deixe. Bueno, a próxima vez, busque fora. Vale, muy bien. O funcionario, comprobando o estado no que estaba o noso herói, dixo: "Bueno, podes escribir aquí neste papel o título do libro, por favor." Entón o galego empezou a escribir en letras grandes, no máis que daba o papel, en galego: A Ilíada. Homero, mentre dicía, escribió Homero, dicía: "Homero, escoitaches alguna vez a este tipo, a nome deste tipo, Entón, o funcionario recoñeceu esas letras. Dixo: "Oh, espera, creo que hai algo por aquí." Levantouse e o galego viu dende o fondo dun corredor como aquel señor traía o seu exemplar de Ilíada. Suspirou, colleu o libro, saiu ao recibidor e cando cruzou a porta, xusto no límite que separa o límite da biblioteca e da rúa, volveu a subir. "Asumirás la veu dun pobre, e será la veu de teu pobre, e serás para sempre pobre, e patirás, e esperarás, e anirás sempre entre rapóns, e te seguirá unha roseira. Tindrás fam e tindrás sede. Non podrás escribir os poemas e callarás toda a nit, mentre dormen as teus dias. E tú sols estarás desperto, e tú estarás desperto per a todos. Non t'han parit per a venir. Et pariren per a vetllar
tot será però silenci. T'adiràs la paraula just. La diràs en el moment just. No diràs la teva paraula amb voluntat d'antologia, la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat com no sigui la del teu poble. Pot ser màquina, pot ser sangriu, pot ser terat, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res, si no s'és pobre. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Ni plazara naiz, ni pasamuntz bat naiz. Jaizkibietik itxasolari musika doan. Eta gauz beren buruan nintzen dira euskal olerkarekin. Eta haien gorputzak lastanduko dituzten lupin eta beratzekin, gara, bakio, eta ondarraitzeko ondartzetan mintzatzen naiz. Ni aurre berria naiz, aturri baian ban, enerbasoen, gastan eta ferken mila de viña. Eu son ahora un nacer, que busca no fondo das augas do neno, o aluminio dos seus entregos. Amestrafador, e dixo que as lampreas caían a pelo dos poetas galegos que se suicidan tanta noite como ollos de boi habitadas en fogueiras irlandesas, e que viven afogados baixo as augas do Ulla, do Sar, do Sarela, e de outros ríos que desembocan en recendos encabalgados en café con aguardente, e certas pulsións estéticas que proseguen con bume de folla húmeda non dar nunca nada. E dixo tamén que hai, existen, que viven no alto mar, unhas selvaxes enormes fabalizas, que coñecen a morte fermosísima do río Grande de Xulia, e outras augas que aroma a pólvora, de estados contra o cáncer, de fluidos corporais que transpiran un misterio de vida eternamente diferente. E por isto mesmo Carcacía la empresa de Nerva, o cuspe dos poetas nados no solsticio dulcísimo triángulo da terra de Illa, e a salgada pel da moza que se acocha sobre os espinos comos da causa, ali onde a revolución podría caminar. Como a mirante parte dos martes, tras abandonar a facultade despois da clase de poesía latina, Alexandra fora ao brote falar maná con unha cervexa, e desexaba chegar a casa, darse unha ducha, comer algo lixeiro e dormir profundamente. Pero onde a súa peza podía soltar todo o que acontecía no outro lado da parede, na casa de Ciñano. Aqueles estúpidos malcriados estaban de festa continuamente e facían da súa existencia un inferno. Non podía estudar, non podía dormir, e a situación obrigaba a pasar o máximo de tempo posible fora da súa casa. Desexaba profundamente que sucedese unha vez por todas o que aquela noite estaba que queres acontecer. Alexandra chegara a advertir a policía. Os agentes viñeron cos seus uniformes e os vos modos, pero nada cambiara. Ben sabía a autoridade a procedencia dos que vivían a porta desa casa a repetar. Entón, semanas atrás, decidiu facer algo que non se lle correra até o momento. Daquela Alexandra xa tiña amigos na cidade, amigos que lle podían solucionar problemas concretos e de difícil solución, como era aquel. Alexandra non falou cunha personalidade, alguén importante. Non lle deron os datos relativos á súa idade, pero tiña evidentes signos de aplicación nas súas mans. Esta persoa dixerlle que advertise a aqueles rapaces de que se non se comportaban ian ter unha visita. Así o fixo, e eles coñecían o significado, as consecuencias daquele aviso. De seguro que fora o feito de que o coche non levaba as luces prendidas cando enderezou a súa marcha paralela á ringleira de casas vitorianas, onde Alexandra atopara o seu primeiro piso en estado cero. Como se aquela velocidade e o movimento da parte dianteira do coche sen luces tivesen unha lectura inconsciente na súa cabeza. O coche gris parou cunha freada diante do portal veciño e baixaron 4 homens. Eran eles. Os seus desexos coincidiran coa realidade por unha vez. Dende aquel día en que Alexandra os avisara pasaron 2 semanas e hoxe, por fin, o comprobar na freada do coche gris que efectivamente eran eles, soubo que os seus problemas tiñan solución. Sentiu que esa xa era a súa casa e que os lazos coa súa estirpe estaban, de vez, rotos, que a súa propia identidade estaba en construcción. Gracias.
sido un matemático que non hai amor máis sincero e justificado que teñen os creadores por escrito. Creo que ese libro maravilloso é o único no que non estou de acordo con Carlos. Para mí tamén é un placer, ademais, ter sido premiado ao mesmo tempo que con Eva. Bueno, moitas gracias. Ainda flotando no aire as palabras de Isaac, ten a palabra María do Cebreiro, tal vez debera dicir nesta ocasión María do Cebreiro Rábade, persoa que, ademais de crítica literaria, de profesora, desta circunstancia de que foi a gañadora do Premio da Crítica de Poesía na pasada edición. Boa tarde e parabéns a Xubiña Veiga. Gratiñas tamén á Asociación Galega da Crítica e ao Ateneo. É verdade que fun a gañadora o ano pasado, por lo tanto ten algo de extraño, non direi paradoxal, pero si extraño estar aquí en liña de camiño pensando nunha frase moi lúcida como casi todas as súas de Pierre Bourdieu, onde traza unha distinción entre a objetividade e a neutralidade e di que os críticos sempre teñen que ser obxectivos, pero non deben ser neutrais. E coido que esta reflexión é moi pertinente porque hoxe nin pon nin quero ser neutral, non somente polo feito de que para min estar aquí evoque moitas cousas a nivel afectivo, por lembrar o que pasou o ano pasado, senón sobre todo porque, ainda que non teño a sorte de me contar entre as amigas persoais máis íntimas de Eva Veiga, sí que ela sabe, penso que sinte, que para min é unha persoa moi especial, que sinto moito agarimo e moita admiración polo que ela fai, e ademais eu teño moi cerca unha cativa que quero moito, que me aprende moitas cousas sobre as superheroínas e os superpoderes, e direi, con todo isto que esta cativa me aprende, que é a miña sobrinha Elena, que Eva Veiga ten o superpoder, como superheroína que é, de dar grandes apertas, de agarrar co corazón. Coido que algo que ademais se puido ver ao comezo do acto, pero eu no Festival Erne veime unha aperta con ela que non esquezo, e ademais ela anogou agora eses votos en canto entrei pola porta outra vez, así que todo o que diga tentará ser obxectivo, pero non neutral. Eva Veiga pertence a unha tradición forte, igualmente na poesía occidental, pero que por razóns que tentarei esclarecer aquí, ten froitos escasos na poesía galega. E iso engádelle ainda máis valor á súa procura. Necesitamos que Veiga sexa leal ao seu apelido e siga abrindo sucos posibles na poesía galega por onde, con algo de fortuna, outros e outras poidamos seguir transitando. Como nomear os sucos? Como nomear as veigas? Eu diría que o que Veiga fixo en Soño Vértice afunde as súas raíces na longa tradición da poesía meditativa que adoito vinculamos aos metafísicos ingleses, ese John Donne que tanto lle gustaba a José Ángel Valente, e que ademais tiña realmente un don, tamén axou o seu apelido, que era o de casar a anécdota coa trascendencia. Eu podo lembrar aquí ese poema tan famoso no que hai un mosquito que pica a amada, entón ele desexa que os seus sangres se contaminen desa picadura, é dicir, está a trivialidade realmente do mosquito e de repente esa especie de trascendencia da visión dunha sangre fusionada coa outra. Mas este pulo metafísico deixou tamén pegadas sustanciais no xénero hispánico dos soños, desde o homónimo libro de Quevedo, que agora se representa na escena, a aquel maravilloso primer sueño onde Sor Juana, a mexicana que foi monxa, porque para unha muller ese parecía o único xeito de ler, de pensar e de vivir en liberdade, se interrogaba sobre o significado da forma das pirámides. Soño e vértice que é tamén soño e vertixe. A poesía conceptual irrompe na modalidade retórica da Vanitas, tan antiga como Eclesiastés, para nos lembrar que unha meditación non ten por que ser unha admonición, unha penitencia ou un castigo. A diferenza dos preceptos dos moralistas, a poesía meditativa sostén que aquilo que vemos é aquilo que nos mira, que aquilo que escoitamos é tamén aquilo que nos escoita. Unha das maiores aprendizaxes do poema é a reversibilidade. En ese novo reparto do sensible que diría Rancière, di que a arte vai de refacer, de repartir o sensible dun xeito diferente a como nos viña dado, Eva Veiga sabe que non lles hai que ter medo ás sensacións, a pesar de que probablemente o que o ser humano máis teme é a súa propia capacidade para sentir.
Ao comezo dicía que a proposta de Babega era singular, dicía porque se arreda da orientación dominante na tradición especulativa da poesía galega. Por suposto que hai unha tradición especulativa forte e potente en Galicia agora mesmo, mas coido que non é esta a veiga que la abre. Rosalía de Castro fundou para nós a posibilidade dunha poesía metafísica que non renuncia a dúas marcas características, a transparencia na dicción e a emotividade. No entanto, ao longo do século XX, os poetas que fixeron do poema unha procura intelectual, polo xeral renunciaron a eses dous ideais que son, en cambio, valores sustanciais de son de vértice. Porque a emoción evocada no acougo, por dicilo nesa célebre definición que fai do poema William Wordsworth, é unha das chaves deste libro. Non terlle medo ás emocións, non terlles medo aos afectos, equivale a miúdo a facer sentir. Se o que vemos é o que nos mira, o que escoitamos é o que nos escoita, quen non ten medo a sentir, a miúdo fai sentir. O sensible é a porta fundamental de acceso ao poema, e en virtude diso o soño vértice instaura a súa particular lógica da sensación que impugna a idea de que a literatura é un xénero ficcional e instaura, pola contra, a conexión insoluble entre a poesía e a verdade. Cando Gamoneda, na recepción do outro premio moi importante, afirmaba que a poesía non era literatura, creo que quería dicir que a poesía nos ensina a desconfiar da relación entre o aparente e a verdade. Desde a maravillosa cita de Blanchot que abre o libro, Eva Veiga sostén que o real non se xoga na realidade senón no soño. Os poemas que son dignos dese nome non nos cegan porque nos tapen os ollos, senón porque son tan de verdade que nos deslumbran. De Eva Veiga, que é actriz, poeta, xornalista, música, se que deixo de dicir alguna cousa, podería dicirse que fai ben moitas cousas ou tamén, e coido que dunha maneira máis precisa, que fai moi ben dúas cousas fundamentais: ver e escoitar. A poesía non é un xénero literario senón un xeito de estar no mundo. Non porque, como repetían os situacionistas, os poemas vulneren a relación entre a arte e a vida, pois cada vez que a nosa inteligencia di cruzar unha fronteira entre dous termos, en realidade non fai máis que confirmala. A razón pola que a poesía é un modo de ser é, ao mesmo tempo, máis lixela e máis complexa do que a tradición sostén. E podería defenderse do seguinte xeito: da man deste libro de Eva Veiga, volvemos a aprender que os vos poemas nos aprenden a sentir máis e a ver mellor. Ver mellor e sentir máis. Niso, e non outra cousa, consiste a poesía. Gracias, María. Logo desta lúcida e contundente conclusión ten a palabra de la vida. Moi boas tardes, moitísimas grazas por teres acompañado neste acto de entrega de crítica. Intentarei, en todo caso, felicitando a Isaac Xulín por ese maravilloso libro. Dicir que me sinto honrada e feliz por estar nos acompaña e tamén a de Salvador García Bolaño e de Xus Nogueira nesta mesa. Grazas, por suposto, á Asociación da Crítica Galega e á Asociación da Crítica Española por ter tamén recoñecer Soño Vértice. E grazas sempre a todas as persoas que forman parte da crítica e, sobre todo, da crítica do noso sistema literario, porque coido que, ademais de visibilizar a producción literaria no noso idioma, son a lente fundamental para ele, creo nisto honestamente e verdadeiramente. Xa que logo, grazas sempre a ese labor que se fai con paixón e con rigor no noso país. E como non, grazas a María Ferreiro, que para mí é un luxo auténtico tela hoxe de lectora do meu libro. Unha emoción moi profunda, porque sabe ela tamén do meu aprezo e, sobre todo, da miña admiración absoluta, porque non é máis que oída, é unha das estudosas da literatura e unha das poetas máis importantes do noso país. E este texto, isto que acabas de ler, María, é alucinante. É alucinante, eu síntome tan agasallada e tan emocionada que non sei explicar. Agradezo esa intimidade. Eu digo que a ambición máis grande de calquera que escribe é non só
seu libro, senón escribir aquel colector, aquel libro con cada lector. Eu escribir este libro contigo hoxe xa me paga a pena ter escrito sen mi vértice. Grazas, xa que logo por entrares aí e por ese momento de intimidade que me agasallas. Eu coido que ler iso como un acto de intimidade co libro, como escribir, ou pelo menos no meu caso escribir poesía, é un acto ou a posibilidade de un acto de intimidade co mundo. Unha intimidade que se dá paradoxalmente a través desa distancia que impón ou dispón ou supón a contemplación e a propia lenguaxe. Eu amo ese oxímono, ese paradoxo que é o lugar, ou habría que decir, o non lugar privilexiado da poesía. Amo esa zona, amo esa intersección, esa radiación de todos os sentidos, ese vértice. En todo caso, trátase de un movimento, un ritmo, se se quer, polo que a vida, o que se vive, o vivido, se transforma noutra forma de vida, unha forma de vida que só as palabras poden dar xer, e que nós só podemos tocar a través das palabras. Se as palabras que non só as palabras e o seu ritmo que componen, é unha composición, un poema, sabe María, ten un poema maravilloso sobre composición, que non só esas palabras e ese ritmo tratan de aprender esa vida que semella escorrer entre os dedos, senón que componen un espazo latexante, un espazo máxico e imantado. Ese espazo quizás que tamén por a súa parte Blanchot dicía que donde el quixera ler o que non está escrito. Tamén eu quixera aquí que se queredes lerades ou escoitarades o que non está escrito, porque agora mesmo eu vou recitar. Hai un lugar con auga e canaveiras na miña imaginación. É un lugar de difícil acceso e non sei realmente o que ali acontece. O meu corazón detense a unha distancia prudencial e volvese xa remando, sen afondar. Na beira do río, a garza. Os seus ollos fixos flúen vertixinosamente. Propágase como un sopro de aire o seu tempo de espera. Apenas sentimos o roce do que se nos oculta, mas sabemos que alcanzamos ao cabo o filo da ruína. A presa de ambos lados foxe, cara ao fondo. Non me aferro ás palabras como a un disfraz de suicida, nin as chamo docilmente co pan entre os dedos. O meu corpo inteiro está a loitar con armas químicas de desinformación masiva. E os signos aí están, deitando no corazón da batalla. Lento murmurio da dor, desce por escadas impensables, abre fiestras nas paredes de pedra onde a xílgara volve cada primavera con
por seu amor. E trae o sol un incendio de vaguas, unha alegría delgadísima logrando os aceiros do sangue. Estáse así, a contemplar o mundo. Acaso a dor ferirá coa súa exacta predición? As follas verdes da clauvieira, pois será doce o seu labio para o aire. Pasa na sombra, iluminando un regueiro de formigas. E eu sigo aquí, a carón da transparencia. Greta no espello. Extraña materia sublevada, beleza en desaparición, principio de extrema sombra. Adoitábase espadexer millo ou artista sobre as tumbas para alimentar os mortos que voltaban con desgracia de pasados. Baixo por onde adulto te ergues, escaleira de sangue e soberbia. Tal vez é un desamparo armándose, delicada pel para as horas máis infames. Mergullo dedos entre restos calcinados, extraño vómitos, a desmemoria. No afán seguramente de calmar o remorso, ferida incurable da nosa propia cautelada, sabor de fume amargo, dicir das augas polos ollos que descen hacia o simulacro, porque quizáis o real é só a Greta e a niña fora. Ali a vinganza do que existe. Luz da rosa. Deixa entrar. E quen podería negarlle a razón a espiga. Dicir, quizás, que imos tan na canseira do vento, tan no certo de soportar demasiado peso na lingua. Daquela deitarse, concentración da raíz na súa sede, desvestindo a auga que o esquece todo. Ler o universo, que só soñando chega a darse ao espello. Nacer de novo, en formas de flor branca, enxameados de silencio, os dedos comparecen, e volves na noite corazón, ante o que recóndito se oficia, vacilante, derrama o niño. Eu era unha vasilla, e os seus fíos desfacíanse como alabastro baixo a auga. Sobre todo eran fíos de sede, e os doutores experimentaban bellas alegorías sobre a capacidade infinda do deserto. Pasaban así semanas, e atravesamos as fronteiras onde a dor extrema se fai ao cabo territorio da mocura. E amencemos, se máis defensa que a
seu peso invisible entre isto e os sen mans vin despois. Buraco escuro por onde adelantes pasamos o fío. E é agora, cando ainda máis te amo, cando alertas poderosas do corazón parten en tantos días de dor e confusión, e ondean as súas estelas paxaro vulnerado polo afiado do sangue, e temo que as súas garoupas devorándose se achegan aos teus cabelos e desperten, porque aquí vou sen porta nen xanelas, para o meu corpo onde xaces fermosamente contra todas as feridas que virán e que ás veces, ainda sen querelo, se inzan da miña voz. Que sei ben que só son palabras estas pedras sobre as que fago equilibrios para non caer na valorada trampa do meu rostro e o seu reflexo. Palabras que outros seres deitaron no meu camiño cero, como sementeira numeando a angustia dos tempos e a súa flor branca. Pero que órganos, que linfa, que escala realmente o nó de todo canto foxe, esquizando como este instante na boca do seu tigre. Tal vez a sede que descoñezo, a razón descomunal que nos escoita andar ás tentas a mesma casa. Son río no seu fluir silencioso. Non esperes a que o tempo se erga nunha cantada de ánades. O amor agarda todo de ti. Ese algo puro e frágil que sae de ti sen ti saber. Trema nas miñas mans como un paxaro. Soñar, única distancia real con morte. Se vivo e ti nalgún lugar, se vivo e teño unha praza xa de sol que ao cabo trae a noite. Se vivo e ti nalgún lugar tamén soñas con un breve lampo apagando a escuridade dos meus dedos. Tocar con ramas o rastro dos paxaros. Deixar que vengas. Unha case non se atreve a romper o silencio que deixa detrás a poesía de Babeiro Fareino para facer entrega no nome da Asociación Galega da Crítica dun agasallo a Isaac e a Eva. Trátase de dúas teas que preparou o artista Antón Meizoso baseándose, inspirándose na obra dos gañadores.
agora sí que só queda reiterar o noso agradecemento ao Ateneo pola súa acollida, a Ana, a María, polas súas excelentes intervencións, felicitar novamente os gañadores, darlle as grazas a vostedes pola súa compañía e ademais emplazalos dentro dun ano a vindeira, o vindeiro encontro cos próximos gañadores ou gañadoras dos premios da crítica, pois neste encontro feliz entre os creadores e as creadoras e que finalmente os decide. Moitas grazas e boa tarde.